me tería esta muller? Xúroche que acabo de falar con ela, non entendo nada. Tranquila, Rocío, sempre estás dos nervios, xa vin eu. Hai xente que necesita máis maquillaje que outra, está en maquillaje. Pero que estás claro, arreglando? estamos en directo, non, compañeros? Pili, vamos pa plató? Pois vamos pa plató. A ver, nalgún lugar ten que estar Estaba en esta maquillaje, muller. seguro que lle están poñendo o micro. Tranquila, que está, Sí, que ten que estar, non, que ten que estar. estar, que ten que Bueno, estar. pues, Veñemos venga. pa lá, a ver. Leo, pasa para allá. Uy, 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 uy. Ahí, coge la pierna. Uy, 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 uy. Con el pie, coge el pie en la mano. Ahí, ahí. Ya. Vaya, Que está por aí, que escoito a falar, está por aí. Pero que estaba aquí, Marlé. Pero que fai? con Ai, por Dios, Garabanciña. con que vai a estar? Pero que... Hola, Garabanciña. Pero vamos a ver. Aquí estamos. Marlé, que estabas aquí. Es que Garbanciña quiere aprender a ser una vedette de cabaret. Como? Como que? Vou a ser a nova vedette galega. Ahora que xa dei o salto á televisión, nada, voume con Marlene xa. Ya. Pero, filla, esta muller ten que ser o perexil de No, todas as no, salsas, pareceme ¿no? si queres ser vedette, que sea vedette. Píntatena, Vesme posibilidades, Marlene. Bueno, ¿Cómo me ves? pues, hay que ensayar mucho y sobre todo estirar mucho para ser más elástica, poder abrir las piernas y hacer más Yo cositas. no sé, que aquí chámase escarranchamiento. Sí, a lo ver mejor si... sí. A ver si pode. Garabanciña, por que te empeñas en molestar sempre os nosos invitados? Non Pero podías como deixala molestar? tranquila. Ti tamén eres unha envidiosa como Pili. Non, home, Oi, que quero joder, comenzar de o, É moi quero temprano, comenzar o programa, Garbanciña. Garabanciña. É moi temprano, Porque hoxe sabedes, temos con nós a inigualable Marlene Mugó. Benvida. Gracias. Bueno, que luxo, de verdad, Marlene Mugó. Benvida a Hola, Galicia, corazón. benvida xuntos. Pues me alegro de estar otra vez en Galicia. Tú sabes cómo me gustan los gallegos. Ay, qué alegría. Tantos años. Empecé con vosotros. Hace 30 años. Mi primer programa fue en Galicia antes de ser el semáforo. Buah, logo Pois benvida, charlaremos, Marlene, a túa casa. Aquí non benvida. falta de nada, xa seguir está con nos Garabanciña e hoxe que temos a gran final. De Operación Tania Beiras. Non a pode perder por coxe xa é o último. Xa saberemos quen é o novo cantante do grupo Tania Beiras. Eu non quero pensar, Pili, como estarán esos concursantes por dentro Teñen agora que estar mesmo. nos nervos, claro. Home, que se xogan moito, a ver, porque vai empezar xa a temporada de verán das orquestras Témola aí e xa. todo o mundo pois quere estar aí. Ah, mira, aí están. Aí están. Claro, están sacos... É que lle están dando regalos. Non sei. Espera, a ver, están intentando sobornar o xurado. Ai, polo que eu vexo, sí. Ai, madre mía. Bueno, Ai, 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 ai. Esta estrategia, Pili, eu non sei. Eu tamén. Eu non sei se é a máis adecuada. Eu non Logo entendo veremos. nada. Hai moitos nervios, ose, madre mía. A tarde sabedes que non lle falta de nada. Marlene Mugó preparada para actuar, rapazas. Que ganas de comenzar. Total, entre todas, chicas. Veñas, 3, 2, 1, ¡Comeza xuntos! Moi ben. Como moi ben. pinto domingo, Manel? Un pouco oscuro, pero bueno, vamos superalo. Sí, pero polo tempo, non? Polo tempo. Vale. No, bueno, se non nos acompaña nada hoxe tamén. Sí, hoxe está moita precaución, como sempre, nas estradas. Eso máis importante, porque é moi complicada a circulación en moitos puntos do país que hai neve, pero aún así, en Galicia seguimos tendo ganas de troula. Hoxe, por exemplo, coñecedes o bolo do pote? Sí, en Marín? sí. É que esa festa cumple 2 décadas xa. 20 anos levan os veciños de Marín celebrando esta festa. Vamos, que esta rapaza Xa. poña o topoña está guapísima. Ai, pois eu vina moi guapa. Sí, Sí, gustou a mí gustoume. A min teríame sorprendido. Correu todas as instalacións en patín. En monopatín para non... Pois fixo, Para non ben. cansarse igual, Pili. Pois Temos que ben, traela xuntos un domingo. Total, cando queira vir que veña, está invitadísima. Salía, chama. Chama. Eu prefiro Bueno, a Pili Pampín en patinete por Inditex. eu tamén. Dios, A verdade é por que Dios. sí. Pili. Aquí somos de Pili, eso é así. Xa sei, pero- Bueno, pois non sei se por estas cousiñas explican esta outra nova que está relacionada con isto, porque, mirade, según un estudio que publicaba esta semana a Voz de Galicia, resulta que os coruñeses e as coruñesas son, din, os mellor vestidos de España. ¿Dónde está esta No, información? eu iso non creo. Fonte a Cibeles. ¿Dónde está a fonte? ¿Dónde está la Miami me lo información? confirmo. A ver, eu entendo que será polo efecto Inditex, precisamente, non? O que? Explicación lle dades? Eu penso que Non estou de acordo. Eu tampouco. Estar cómodo na túa piel. Digo, ainda que algúns parecemos unhos baldreus, pero tamén hai
un pouquiño culpadiño tes, porque decirvos unha cousa, Amancio, chama, si podes, por barba isto, porque Hasta a ya. XXL Non lle vale. dalle un pouquiño máis de tela, ainda que valga 2 euros máis, porque en outras casas me vale e la tuya non me vale, chiquiño. Por eso vengo hecho un baldreu. ¿Qué te parece? No, Valdreu no, que ves moi guapo sempre. Gracias, Billy, yo también te quiero. A belleza xa Bueno, vai por 617-2255, Amancio, se Amancio, queredes llama. chamar ao programa a compartir o que queirades contarnos. Por certo, gustan vos as camelias? Ai, a mí me encanta. Eu teño un camelio no xardín. En serio? Pouco xardín teño, pero o único que teño é un camelio. Na miña casa teño moitos tamén, temos moitos. É que Bueno, pena é que que é lle unha cae flor tan pouco fermosa. tan Dase pronto a moito. flor. Dase Xa, moito en é unha Galicia. flor fermosa, eu non sei se é unha das flores galegas tamén Sí, por excelencia, totalmente. ¿no? Falando de cartiños, pois aquí estamos, non, Pili? Aquí está porque xa vin a urna cando cheguei, Rocío. ¿Qué Porque pasa? dixen, ayer non ¡Dios! podemos dar. Mira. ¡Qué barbaridad! Está cheísima outra vez. Claro, ya non podemos xogar aos garbanzos porque a señora Non me esa extraña. que ven por aí, pois dixo que estaba moi ocupada. Pero que non me extraña aquí en Cheu, que estreamos bote hoxe, no non? entramos bote. Home, que me... A ver, ¿qué está pasando, ¿A dónde ides sin min? Toda razón, Non terías Garabanciña. pensado facer o concurso sin min? No, no, Despois vale, de estar no, contando feito todo iso, eso sin adiós, unha adiós. axuda, Pili. A dónde va, Rocío? Non me deixes sola Deixa aí, fora. Claro que Deixa aí. sí, claro que sí. Menos mal que acabou hoxe, non? Home, Esta a miña noite, xa quero acabei onde decir. non te enteraches. Si, no, que ayer non podemos facer o concurso por culpa súa. Que non Por viña- certo, espera, Pili, que teño unha cousa que decir. Hola, Manel. Uy, ¿Cómo? uy. ¿Qué tal estás, Manel? A que ven Pero eso? ¿y esto? Garabanciña. Garabanciña. A usted facer tonterías aí que a Marlene... Afetoulle algo a cabeza. Pili, ten cuidado, Non sei, tanta silla para lá, tante... E uno, e dos, eu que sei. Eres unha envidiosa. No, pregunto. Bueno, podo dar cartiños, Garbanciña? Veña, non sei, ti sabrás. 150 euros. Home, hai que empezar de novo, hai que empezar de novo. De 150 euros. A ver se hai chamada. Hola, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Hola, guapísima. Como te chamas? Chámame Mari. Mari, ¿dónde estás, Mari? Estou en Cedeira. Estás en Cedeira. Que tempo fai por Cedeira? Que Chove? che importa o tempo que farán Cedeira, Pili? O mellor, ao acabar o programa quero ir. Ah, Mari, A que? ver, ahora neste momentillo non... Sí, está empezando a chover, sí. Vaya por Dios, Mari. Bueno, mira agora pola ventana. pois que ben Está estás na empezando a casiña vendo xuntos toda a tarde que vamos a estar aquí hasta 7:30 da Así tarde. non me Que gusta, maravilla así non. sentadiña. Bueno, miña reina, empezas ti hoxe. 150 euros en xogo. Cantos garabanzos pensas que temos na urna? Espera, Mari, unha pistiña, home, de que pistiña, Pili, que pistiña? Non hai pistiña ningunha. Hai moitos garabanzos de nuestro Pois hai señor. moitos, e Pero- a piste, moitos. Pero pode empezar por 5, 6, 7, 8... A ver, diga. Non vou decir ni media. Non me di nada. Non me vai dicir nada. É unha amarrada que quere que che faga, Mari. Mira con que actitud. Ai, por favor. Que Hai lle máis, toca un pouco, mira, non vou é? decir A ver, unha pista. a ver. Pero por Mari, non por ti, Pili. Vale. Hai máis que a vez anterior. O sea que hai máis, Mari, de 62.000, o resto xa non me acordo, pero hai máis de 62.000. 62.507. 510. Eso. Pois bótalle A ver. aí, Mari. Primeira tirada da tarde. Bueno, pues eu vou, pues, a ver, vamos a decir, a ver se teñe suerte. A ver. O 62.507. Ese era o Ese foi o número que tocou, Ese Mari. foi o que tocou da outra vez. Eso foi o que tocou da outra vez. Dixo che Garbanciña que máis. É que empezamos hoxe de novo, non? Claro, miña reina. Claro, Tes, claro. Mari, tes pero Mari, tranquila. leva unha semana contando garabanzos para que veñas ti a decir o mesmo número que da outra vez. Bueno, tranquila, Ay, Dios mío. tranquila que ten outra oportunidade. Tes outra oportunidade, Mari, tira para diante, dalle. Bueno, pero son moitos máis que estes, verdad? Porque Pois empeza hoxe. pois sí, pois xa che dixo eu que sí, porque traballou, Subeu, podo dar subeu. que sí. É que eu tiño moito aquí apuntado. Pois a ver, dalle aí. A ver, Sube bastante, bastante, non? Sí, xa che dixo eu que sí. Pois vamos a ver. Está botando contas. Pero Vamos, porque me Mari, vas que a temos que mirar. seguir con que nos enfría Marlene, que ten que bailar. Veña ese numeriño que A tan ver. quentiños. 64.250. 64.250. É precioso o número, pero Sí. non é correcto. Non é correcto. Non é correcto.
traballei un pouquiño máis. Síguenos vendo, meu amor. E gracias por vernos todas as tardes. ¡Mua! Un bico Graciñas, maceleira. graciñas, Chao, cariño. Chao, chao. Bueno, vou a deixar descansar, vale? Sí, un pouquiño. que para traballar xa Ala, estás ti, traballadora. Sí, siga ensayando, ala. Un aplauso para nosa Garavantiña. Bueno, hoxe non repartiu cartiños, pero bueno, a muller está entregada, eso non yo podemos negar. No, bueno, verdad que no. su vida, non? Pois unha experiencia, ademais, pois sendo muller, non, Pili? A mí dá a Pois, bueno, sensación de que esta rapaza sabe perfectamente as necesidades que hai, Manel. Eu creo que sí, penso que sí, que Está vai máis na criada, calle. sí, eu creo que está nun máis na ambiente... calle que os que vieron os anteriores. Sí. É o que diste, eu tamén penso que vai ser unha labor humanitaria. Claro, non a poden pôr en risco, non? Home, non, Claro, non. Bueno, claro. igual así mediar un pouco nun conflito de marcos, non? De lindes. Aquí hai, Grecia hai moita... Unha alta diplomacia. Eso é bélico, eh? No. Pois por Aquí eso en digo Galicia os que- lindes é moi bélico, Pero para iso esperaremos a que veña en agosto, entón xa falamos con ela para que nos bote unha man aí cos lindes e cos É marcos. que, como di Pili, efectivamente, Celanova está considerado, así o di un estudio, o lugar, e non é moco de pavo, onde se concentran máis centenarios por metro cadrado do mundo. Do mundo, rapaces. De persoas. Que pasa en Celanova, De sí, persoas. é o lugar onde hai máis centenarios. Pois Pili, que seguro- lles dan en Ourense? Aí a carne ao caldeiro, licor café... Caen. Pois Vos, vos seguramente. coñecedes algún centenario ou centenaria? Pois eu sí, eu teño unha familiar, hola, eu teño unha familiar que este ano pasou dos 100 anos. Buah. Sí, naceu no 1923. Caramba. Buah. Entón, hai que ter unha rodaxe, Si hai que ter querías ir unhas a cantar, citas. foros a chantar a festa do Ai, niño. é que nunca nos traen nada, muller. Pero unha pregunta, hai como Para quedar con ela tamén ten que xente, ter un feeling. xente selectiva os solteiros Sí, da sí, mesa. Eso ahora está sí, moi ben, moi ben, rapaces. Antes tamén, cando éramos novos, a primeira cita, o sea, que entraba todo polos ollos. Din cales son os principais rasgos dos homes nos que nos fixamos, pois as mulleres e os homes, a hora de namorarnos de alguén, vale? Aí os tendes. Cabeza rapada, hombros anchos, ollos azuis, pelo no peito, e, bueno, algunhas cousiñas máis. Temos un sensible na Non sé, mesa. non sé por que te miras tanto, Manel. Senteste Estaba cadrando todo, sigue, a ver. Non sei, non sei. Garavantiña. Se ve esta. Garavantiña. Se ve. Que pasa aquí? Quero opinar do amor e do que me resulta máis atractivo dun home. Pero esta señora non está casada. É verdad. É verdad, ti non estás casada, Garavantiña? Bueno, pero que este casada, que teña un menú que vou coller escollido, non quere decir que non teña que mirar a carta, que non poida mirar a carta. Di que sí. Garavantiña, poeta do amor. Esto non o vimbir. Bueno, sí, claro, que... Ui. Que pasa, Garavantiña? Pois a min, que me gustan os homes así de estatura media, con gafas, fortachóns, con pouco pelo, con camisas mostaza. Bueno, que falen galego, bravos, da zona norte da Coruña. Estás ligando con Manel? No. É un malentendido completamente, Ai, non sei o que decirvos. Manel... Teño que irme. Pero Garavantiña... Chao, Manel. Mira, tirar a pedra e esconder a man, pedra. Verdad que Diálogo. non estou acostumbrado a estas cousas, Ai, puxeches este rojo, Manel. Mi madre, querida, maquillaje, por favor, maquillaje. Pasen por aquí. Faz xogo co fondo agora mesmo. Esta muller quedou mal da cabeza contando garabanzos, Digo eu. Oye, pero tampouco lle chames, tampouco lle digas eso, pobre Manel. Pero se acabo de decir que temos un símbolo na nosa mesa, por Eu creo Dios. que ven a temporada de plantar as patacas e creo e teño bon lombo para sancharlles. Bueno, Deixade. en fin, que como estábamos aquí co de Garavantiña que nos deixou a todos un pouco en shock. Descolocaos, verdad, Pili? Non vos preguntei, estabades de acordo cos rasgos que saíron aí ou non? É que eu creo que a parte do rasgo físico, que sempre o físico é verdade que é o primeiro que atrae, é un pouco a personalidade, igual a través do estilo da roupa, a confianza no mesmo, que sempre resulta moi atractiva. Entón eu penso que unha serie de factores que se poden xuntar e que dis, tío, mírate, que interesante. E ti, Pili? A veces non é o físico, Rocío. A veces é un croio
Sí, e por dentro, un rollo enamórate porque é un tío majísimo, educadísimo, e que vale a pena estar con él. Pero E hai claro, outro chamachillo que dache gustísimo. No, Qué profundos somos neste programa. Hai outros que son guapísimos e son tontos. Por dentro, Son tontos. Totalmente de acordo, Pili. Bueno, pero por envías exemplo, un WhatsApp de Sanchen visto, o un tipo de cousas que a nos No me envío non un son a WhatsApp, chino. Rocío, envío un WhatsApp, imagínate a Manel. Lle mando un bico con un corazón, non quere decir que estea enamorada de él. O mellor sí, non? Non, home, quero dicir que tal está el Manel un bico. ¡Mua! Espera, O mellor é que son dous corazóns os que significan iso. Claro, Non sei, unha a ver. pregunta, Pili, ti que eres agora moi influencer, estás moito nas redes. Uf. A ti mándanche moitas mensaxes con lumes, con emojis de lume, ardendo. Lume. Si, un lume, así un... Lume. De borralleiras, de Lume, borralleiras. lume. No, que significa ese? Pois que se alguén che manda un lume é que quere foguete. Entón que mando lle mangueira e apago yo. Hai un extintor. Ai, que bueno. Ai, non, pois teño que buscar ese extintor. E que máis truquiños A ver, hai? Algún así que teñamos que saber, por se acaso Cal. aquí os máis... Por mensaxe sí que é verdade que igual en persoa demostrar interese é máis fácil, pero por mensaxe hai uns códigos polos que sabes que a outra persoa ten interese. Por exemplo, pois se é o primeiro en falarche, se non tarda moito en responderche, que hai xente que te deixa aí 8 horas, quedache horas, como son moitas estabas. horas. Tamén claro. cando saca conversa así, Cando saca de que conversa. ti estás no autobús ou ti estás camiñando e recibes unha mensaxe de que tal se foi o Ou día, unha que estás foto de Vin, este facendo. acordeime de ti, deste Claro. acordeuse de Bueno, mí. moitas cosas. A Pero ver que nos escoita, unha cousa que non teño clara, pero danche que coñecer a persona para saber o teu número de teléfono, non? Ai, ou por Instagram, eu que sei. Claro. Sí, Ai, pero claro, que tamén, claro, non que caí eu. que ahora hai moitas vías aquí de comunicación. Bueno, Espera que me xiro por aquí para que me vexades ben. No, pero había máis timbres. Timbramos. Había máis timbres. a ver Sí que se me nos abre escoita. alguén. Noelia, se non che contestan, tira máis para baixo. Nada. Oi. Veña, seguimos. Next. Veña, Seguinte. Noe, va. Outra, aquí Están hai todos outra. na festa Outro do timbre. bolo do pote. Atentos, Este Marín. Este está moi alto, Será dunha persoa Esa que mide un cesta metro ten que 80. pesar ademais, Escoitouse o timbre. Ai, ai, ai. A ver. A ver, Vou no volver a intentar, a ver. nada, non hai ninguén na casa. Si estará na festa do bolo do Sí. pote, non? Claro. Bueno, Escoítase- 5:35 da escoítase o tarde. timbre, pero non debe A ver, haber boa ninguén. hora para estar na casa, Si, e vendo xuntos A mellor. ver, esta Sentadiños no cestiña que sillón. temos aquí cheo de produtos. Veña, xente de Marín. Veña outra. Veña, va derradeira, Intentamos va, outra. Va. Veña, a derradeira, va, Noé. Ai, mira, é boa porta, é boa porta. Se non hai naide Esta na ten un rúa. timbre moi moderno, Claro. así táctil. Timbre moderno igual a ven e non... Igual a miran pola cámara. Pero todos os timbres son así de Está alto, duro, Noelia. Ai, mira, saiu o sol en Marín, non? Parece. Xa ves, isto non está feito para xente baixiña como a min. Ten cans, A ten ver, cans. espera. Un momento, Pili. Espera que saliron á A ventana. televisión, mira, señora, o que lle di a Hola. televisión. Mira, somos da Televisión de Galicia. Si me sabes responder a esta pregunta, leva la cesta. Nada, non quere a cesta. Ai, O sea que ai, nada, ai, imos ai. seguilo intentando. Bravísima, Noé. Están en pijama, non queren salir, dalle vergoña. Vaya, por Dios. Bueno, pero no seguimos intentando. quedamos, compañeiros. Brava, Noé. Un Seguimos, aplauso para seguimos nosa intentando. Noé, por favor. E a xente de Marín, pois que poña galega, porque anda Noelia Salgado por ali, en fin, pode tocar na vosa porta. Eu non entendo como a xente ten vergonza. Eu sairía de calquera maneira. Traeme unha cesta a casa, gratis. Eu saio, da igual. Bueno, unha depende toalla. como che pille, ¿no? Estamos na No, casa da así igual. con pinza na Da cabeza igual. e co rulo. Bueno, non eso a se mí apetece, tampouco me ¿no? importa, Tampouco me Rocío. Ti saldrías igual. Eu iba en pijama Hai bo produto, hai parada a produto. levar a rapaza, que problema teño eu? Bueno, tamén é verdad. Bueno, un momento, 5:36 da tarde, de verdad que neste programa é que non podemos estar nin... De que lle pasa a estes Pois é tres que me ahora? din que temos que conectar co backstage. Que lles pasa? Que están de troula ou... Non sei. Siguen a deliberar, pero isto se rematou, non? Pero que lles pasa? Non sei. Igual Bueno, xa non...
Xa non lles parece ben Aquí la boa opción, preguntar. ya, A mellor Non cambian sei, aí. pero ensinaches ao final algo, Marlene, deuche tempo a... Porque claro, al principio do programa Yo non sei vimos se ha que te preparado. estaba dando un poquito la brasa, Sí, non? Un sí. pouco, non? De brasa nada, Garavanciña, un pouquiño estiveches molestando a nosa Marlene porque quería ser vedette. No, Recordo no. yo os nosos espectadores. Sí, sí. ¿Quieres hacer un numerito más? Non sei, Garavanciña, que queres facer? Eu veño Contanos. disposta a ser a sucesora de Marlene. Pois nada, con ese laciño non se falta detalle, filla, para Hombre. ser a reina dos cabarets. Bueno, Marlene, ti veste capaz de ensinarlle algo a nosa Garavanciña, pois para que ela se vaya contenta ali a súa casa, bueno, tenga Manela aquí pendente dela, que esta hacer tarde... otro- Pois non sei, a ver... Un par de pasiños, pasiños. Bueno, Venga. a ver, bella. Ai, que paciencia tenga nosa Marlene, Nunca me dijeron lo que hay que hacer. Sálvese quien pueda, locos al poder. Y una explosión me habló de ti. Lili está mal, Lili está bien. Por ti, Lili Marlene. Por ti, Lili Marlene. Ai, Dios mío, bueno. E isto con unha clase sola. Imaginadevos, son a futura Marlene Morrón. É que ainda por riba Garavanciña está contenta, que isto que me preocupa. ridícula, Bueno, pero eso está moi Ridícula bien. ti, Pili, vete que ver a ti, aquí cas pernas abertas. De autoestima Garavanciña vai ben. Eso na vida sempre é importante. Bueno, enseguida No, charlamos. ha hecho lo que podía, Qué riquiñas, pobrecita, íntimas, xa, íntimas. Bueno, que Pois non está vendo sorte, Rocío? Bueno, Nada, pois mira, chantada, mira o que te podrías ter levado. di Pili que vayas pa Sí, que Cacheiras. está viña ali véndonos. Que las instan a casa. Bueno, esto é o azar de asuntos. Un bico grande, Belén. Que ponía a todos los músicos de mi lado para defenderme de la morena que se metía siempre conmigo. Era un pouco como Garavanciña aquí con Sí, Pili, ¿no? sí, eso. Algo parecido. Sí, algo parecido. Pero ese programa Pili no perdíamos ninguén. Eu no, ¿verdad? por suposto que no, a mí encantábame. Pero antes estaba en la televisión gallega, Ah, en eso- Verán eso- de Estrellas. Claro, ¿qué me contabas antes? Verán. Que aquí La persona famosa que más te decepcionó. ¿Cuál es la Sí. persona famosa que más te Sí, habla muy rápido ella. Sí. Sí. ¿Cuál es la persona famosa que máis te decepcionou? ¿no? ¿Hombre o mujer? Persoa, de aquí Javi. Podes te mollar, podes decir un home, podes decir unha muller. El que más me decepcionó es cuando me ligo el Tarzán, es el actor Christopher Lambert, que yo pensaba tener una historia de amor con Tarzán haciendo Jane en la cama. Unha aventura. Pues no funcionó nada. Ay, que te romperon el corazón. No funcionó nada, no. Fue una historia que duró solo una noche. Ai, madre Bueno, mía, de que da exclusivas que aventura. nos está contando Marlene. Aventura. Unha cousa, de verdade, equipo, eu non podo... A ver, é que, mira, Marlene, é que aí estaba sentada ti fai un ratiño, de verdade, que lles pasa a Tania, a Rubén e Nico. Vou palí, o sea, no, é que eu non podo vas, seguir... Rocío? Pois a ver, que pasa, Bueno, Pili? tes razón, É que vai, non vai. podo seguir co programa... Porque ainda encima non te creas que nas semanas anteriores había pique, pero que hoxe tamén estaba sacando as garras, non penses que hoxe foi a cousa máis Porque hoxe tranquila. foi o último día. Claro, entón están revolucionados, Madre perdidos. mía, imagínome Manela al banco Paraugas dispuesto a irse de repente. No, que todavía... Pero teñen oportunidade os que pasaron a final, os que fomos semifinalistas, podemos tamén ter o No, os de hoxe solo. Creo que vos xa non. No, este programa me encanta. Quiero volver aquí todos los domingos. Qué alegría, pues no nos importaría, ¿verdad? Rapaces, tener aquí a esta muller. Es que aquí os domingos pasámoslo moi ben, Marlene. Así. Temos sábado e domingo, pero os ahora ya domingos... entiendo porque todo el mundo está aquí con el programa. No, moi ben, que luso de verdade ter esta muller luminosa aquí o noso carón. Bueno, Una paz en la casa. o sea, que conseguiu a empresa esa o He seu conseguido que se vaya la señora. objetivo. Ay. Porque é yo, que non a mí sei, me- non sei se Pero rir isto, ou... isto todo che costou cartos, non? No, no me ha tocado. No, a pagar a esta gente toda para que... Ah, sí, había que pagarlo. No, claro, que pache que Sale pache a cara- faga unha a casa limpieza cara. desas, Hombre, pues claro. sale más barato que los impuestos. No, xa.
Manel, estás en palabras. Non sei se por a presencia de Marlene, Le iba a por hacer una pregunta anécdota. aquí a Marlo, porque hoy sí, como estoy en racha, y me veía rodeada de tanta belleza, nunca tan bien me vi, Dios mío. verdad. ¡Ay, qué maravilla! Se fue Javi. De Publi, consultorio aquí de Pili Pampín, con Garabanciña, creo otra vez, Pili. Madre Ay, por mía. Dios. Sí. Máte a tarde complicada outra vez. Imos a Publi, ata agora, volvemos en nada. Bueno, planazo, non, Pili, para esta noite. Non perdería este estreno, por favor, Toriña. Han estado Amigo Perdomo, Cristina Castaño, por favor, menudo elenco. Sí. A Ademais, que hora? Ás 10 da noite, o se superestrea. Eu confeso, ademais, que xa lle botei un olliño a un capítulo na plataforma da Galega, que esas están aí pendurados, tamén se credes velo, e a verdade é que en un non parar de rir, así que esta noite pois hai que ter a Galega posta. Pois a ter todos a Galega posta, porque ademais, a falta de dous estreos esta noite, o sea que... É verdade. Tiramos a casa pola ventana aquí na televisión de WhatsApp Galicia. e a Gloria esta noite, todos pendentes da televisión de Galicia, como agora ti e eu, Pili, pois aquí sentadas a ver a que dar paso ao teu consultorio, Habrá non? que dar, muller, que a xente está Veña. moi falta de respostas. Eso é verdad. Veña, imos con consultorio de Pili. Consultorio de... Tes problemas co teu marido? Na cama xa non é como era? Non aturas o teu fillo? Chama ao consultorio de Pili Pampín. Bueno, pois xa estamos aquí preparadas, Pili eu disposta. Cando queiras. Pili, como sempre, para escoitar preguntas. Veña, imos coa primeira dúbida para Pili. Adiante. Pili, levo 6 meses cunha moza e cando temos relacións non lle gusta que haxa penetración. Dime Quietas paradas, ¿qué está pasando aquí? Pois ¿Qué está pasando Ay, por aquí? favor, outra vez esta No, muller. outra vez no. Despístame un momento, xa non hai quen conte conmigo. Pa que? Outro día non foi maravilloso, Pili. Que Bueno. 4 ollos e 2 oídos non é mellor que a min. É verdad, E é esta verdad. boquita, mellor, verdad, Manel? Pero que está pasando aquí? Que te levantes, venga, Rocío, que me vou sentar eu. Ai, madre mía, de verdad. Veña, arreando. Garabanciña, digo unha cousa, estás moi desatada, Senta, Arreando. senta. Madre mía, Manel, esta muller botou chollo. Esto non sei como pode rematar, Me parece que é un sofá hoxe cando chega a casa. Manel. Ai, que tontería ten esta muller hoxe, mi madre. Bueno, a ver, escoitamos outra vez esa pregunta, porque, Pili, non sei se ti escoitache algo, Eu escoitei algo que... Algo, bueno, eu algo que de sei. Bueno, Eu non sei. podemos escoitala outra vez, compañeiros? Pili, levo 6 meses cunha moza e cando temos relacións non lle gusta que haxa penetración. Dime que non lle gusta, así que só facemos manualidades. A parella pode funcionar así? Ai. Que boas manualidades facías no colegio, chico. Pili, tes que abrir a mente. Tes que abrir a mente, porque hai manualidades e manualidades. Manel. Ti que queres facer manualidades con Manuel? Tampouco che vou contar aquí, Pili, que é o consultorio para ti, non pa que veño aquí a contar eu todo. que queres que che diga? Iso hai que tratalo, que é moi Espera un serio. segundinho, Pili, só un segundo. A ver, Santi, trae esa silliña para Rocío, porque está sentada Ai, na que mesa. generosa, Garabanciña, eu xa me Aí sentar está aquí. todo, perdón, Rocío. Non, Gracias, pero bueno. gracias, Santi. É que te botou fora, pensei que ibas a Santi, descansar A un ver, pouco. eu esta muller temolle, Pili, como para pedirlle gracias, sí. Garabanciña, A ti, rubia. por deixarme sentar o teu carón. Ai, Dios, que muller. Pois eso. Pois eu creo que está contestado, non? Que se ten que ir a mirar os dous. E debes mirar. Vamos con outra pregunta, Pili, que as manualidades ajustanos a todos. Hola, Pili, como estás? Mira, quería comentarche unha cousa. Teño os veciños novos que viñeron vivir á casa do lado. Polo medio hai un camiño que é meu e que eles utilizan. Non me importaría se non fose porque mo manchan e deixamo todo cheo de erva, terra e non o limpan. Dixenllo tantas veces e non me fan caso. Como podo facer para que me fagan caso, Pili? A ver se me podes axudar, por Dios. Aí é cando veñen os problemas, Garbanciña. Aí veñen os problemas ca veciñanza, como non nos levemos ben, vai a cousa mal. É porque teñen que mancharlle o camiño á señora. Vamos a ver. Eu teño clarísimo, esterco na porta. Na porta dos outros, non? Home, claro, non na Pero miña, así Pili, nunca vamos a arreglar. Primeiro, pero vamos a dar... primeiro dá 2 veces. Vamos a avisar 3 veces, como mínimo. Bueno. Hai que levarse ben antes. Sí que ten habido moitas desgracias. Polos marcos e todas esas cousas, entende, non? Ai, os marcos non se moven, Bueno, pois por iso mismo, hai que avisarlle 3 veces. Se a terceira non vai,
Denuncia. No, denuncia o canto. No. Non se pode rebaixar a súa... No, como se vai rebaixar? Garavanciña, que están os veciños escoitando. Ten cuidado Pois co que pregúntalle dis. polo esterco. Ai, madre mía, como é Veña, vamos con outra pregunta. Veña, Vamos con outra va. pregunta. A mí encántame Garavanciña dirixindo o teu consultorio. Sí, Pili, a oye. vela, sí. Consultorio de Garbanciña. Tou no vendo. Pili. No, usted collar manualidades, mellor. Para o próximo día se traio un cuaderno destes de rubio. Cala a boca, Pili, vamos con outra cousa. Veña, Pili, xa está, Pili, xa está. Outra. Contas. Veña, escoitamos preguntas, rapazas. Non discutades. Boas, Pili. Queríache comentar que acabo de coñecer un mozo fai 2 meses e, claro, el xa me quere levar a súa casa e quere dormir comigo. Eu creo que quere un pouco de tema, eu creo que é un pouco precipitado. Que me aconsellas? Ai, Bueno, eu que sei... Hai que ver as ganas que ten un e mal o outro. que disfrute da vida, non, Pili? Sí, que de hecho, xa... Dale, al que se te pasa si outro, non? Ai, Si Pili, te outro- como eres, Pili, No, pero si como tes eres? un dor de cabeza... No, que agora vai de recatada, Garavanciña, despois de tirar os trastos a Manel. Había unha vez... Ai, por favor, e venga, Manel. A mí se deu ese Garavanciña. Pero que che pasa con Manel? Bueno, tamén non quero saber todo, Pili. Ai, Quero saber chica, todo, por Dios. quero saber Manuel todo. ten moza. Bueno, E despois veñen os problemas. xa Chámase falamos. Carmen. Chámase Carmen. Un saludo, Carmen. E ti non tes marido, Garavanciña? Clara, Outra te vez. filla. Xa che dixen que con que aínda que teña un menú escollido, podo seguir vendo a carta. Ai, amiga. O único que pode ver usted é a carta de ajuste. A outra cousa... Vamos con outra pregunta, por Ai, favor. máis, Veña, xa, básicamente, encantada ai, es da verdade, vida. Non hai máis, Pili, non hai non hai máis. máis. Collente non renuncio. Pero, a ver, eu quero preguntarlle a Manel, porque Manel está moi calado. Manel, que? O se durmes no sofá? Bueno, yo le estoy cogiendo cariño, ¿eh? Fagoche La un verdad que le estoy huequiño na cogiendo miña cariño. cama, si queres, Manel. Yo también te quiero. Ese laciño verde de Garavanciña está facendo estragos no plato. Igual é que me apreta moito. Vai vir Carmen, o que che vai poñer é unha trenza. Quiero ser artista, asuntos o protagonista. Con peles farrapos, con tal de ser tapos, despre la solista que fue suspirar. Asuntos, quiero ser famoso. Asuntos, ser lo más hermoso. Firma talonario sobre un escenario, pisar a diario, alfombras de rosas. Asuntos, por favor, compréndeme. Quiero ser artista. Acompañada por a nosa primeira concursante, Patri Marca, benvida. Gracias. Bueno, esta mulleronte fixo moi ben, Tania. Moi ben, onte. Si non sei que nos trae preparado hoxe. Unha bachatiña. Anda. Unha bachata. Pois a mí gustame moito a bachata. Bueno, moi ben. Que tal os seus compañeiros? Que che dixeron da actuación de ayer? Que moi ben, a pesar dos nervios que controlei bastante ben. Hoxe ves nerviosa tamén ou máis tranquila? Eu creo que estou máis tranquila. Bueno, perfecto. Ti na casa te bichas ben, non? Sí. Sí? Confía en ti, muller, confía. Vamos a ver, Patri, Claro a ver que sí. qué pasa. Un aplauso para Patri Marca. Adiante. Qué suerte la mía, que puedo verte al despertarme cada día. Y cuando viajo se me da por extrañarte. Tengo en mi cartera tu fotografía. No sé qué tienen tus ojos, tus labios, tu piel. Que nunca se acabe esta luna de miel. Somos la copa y el vino, tú y yo vamos juntos desde que nos vimos. Subimos, bajamos, lloramos, reímos. Y es que contigo, mi amor, todo me sabe mejor. Somos como una fogata, quemamos la noche bailando bachata. La gente no entiende qué rayos me pasa. Y es que contigo, mi amor, todo me sabe mejor. Solo quiero tu sabor. Solo quiero tu sabor.
Brava, Patri. Bueno, ¿qué vos parece, Marlene? Envíate a mí bailando. Ay, a mí que me encantan los ritmos latinos, la bachata, me recuerda a Santo Domingo, la isla de Superviviente y todas estas cosas. Pero muy bien, además tiene un flow, se mueve bien, controla bien, sí. Está artista, es un Patri, artista. que che pasa? Que che vexo mala cara, que non estás contenta. Que me fon un pouco de tempo. Bueno, non pasa nada. Eu comentábamolo que ou é a presión polas cámaras, polos focos, por todo. Eu non te vexo ti, Patri. Non te soltaches como me gustaría. Ha perdido el ritmo un momento. Un poquinho, sí, pero eso Los a nervios. consecuencia dos nervios, claro. Los nervios. Pero bueno, estuvo ben. A mí gustou moito máis que o de ayer, teño que decirlo, Y unha cousiña a colación que está diciendo Pili. É certo que perdiches no tempo, pero non tes que ser ti a que se delata, porque túas caras xa puxeches cara de ai, equivoqueime. Igual o resto da xente non se enterou, Sí, entonces pero ti... mala cara. Claro. Non nos Disimula. Ti pra adiante. Siempre hay que disimular. Claro, truquitos. Anota todos estos consejiños, Patri, que menudo xurado temos hoxe aquí en Xuntos. Corremos ao backstage e moita sorte na final. Alegría como a que nos trouxo onte Nando, que está aquí de novo con nós. Un aplauso. Moi boas a todo o mundo. Hoxe ve cun outfit máis. Pois a mí, fíxate... Concursante tan guapo, ¿está soltero? Está... Mira, tengo aí a mis novias todas aí en grado. É un home casado co público. Bueno. A mí, Rocío, gustaba máis a roupa de onte que traía Nando. Pero bueno, hoxe está guapísimo tamén. Nando, poño, que poño. Nando, quítate la ropa, no pasa nada. De esas rapazas loquiñas, Que nos vas a facer hoxe? Hoxe é un tema de festa, para ir de festa. Vale, perfecto. É hora, non? Vale. Como nos gusta a festa aquí en Xuntos. Imos a disfrutar de Nando. Un aplauso. Veña, vamos. Quiero salir de festa hasta que amaneza. Ir ao campo da festa pa bailar unha peza. Hey, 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 hey. Levamos moito tempo de retraso. Un meiro combo pa coller un sorrejazo. Tanto tempo confinados, díxonos moi destrajados. Tanto tempo descansados, pero dixe quen te ve. Volver a ver a París, Olimps e Panorama. Pa chatear co combo e cantar cajan parada. Volver sacar un peluche, no tiro o pichón. Regalar yo a túa moza, eso mola mojollón. Quiero salir de festa hasta que amaneza. Ir ao campo da festa para bailar unha festa. Quiero salir de festa hasta que amaneza. Ir ao campo da festa para bailar unha festa. Festa rachada. Nando John. Bien. ¡Ay, qué alto es, por favor, Nando! É moi alto, Nando, Ai, Nando, menos mal que Marlene non pon nota hoxe. Senón... Rachaba o cuaderno, Tania. Oye, ¿es tu canción? Sí. Ah, sí, tú cantas también todos los días. ¿No me Bueno. quieres venir a cantar algo en casa? É que é productor, Marlene. É productor Ah, tú eres tamén. productor. Sí, Pues prodúceme, ¿no? A la tortilla de patacas. É productor e tamén é bajista. Este rapaz dalle todo. Toca abajo. Toca abajo. Toca abajo. Bueno, toca todo. Toca abaixo ves arriba. Toca abaixo ves arriba. Interesante. Ay, Dios mío, está me subindo Está a subir a temperatura aquí un pouco, Qué calor. Ay, qué calor tengo. Es verdad, que Por favor, por favor. A gente toca moi ben. A dónde quieres ir? Toca gaita, toco baixo. Desmayada. Nando, un
é polifacético. Eu non sei que pasará hoxe na final, Nando, pero o de Marlene, lévalo. Bueno, pues mira, algo, ¿no? Vamos, xa che digo. Nando, gracias, sempre un placer verte aquí no escenario. Mai grande. Madre mía, vaya final, vense salseos por aquí, esto está xa por interesante. Pois entre Jarbanciña e Marlene témolo avispeiro. Oxe, isto parece lo que necesitas esa amor, sí. Un pouquiño, Eso. sí. Veña, imos a recibir a nosa seguinte concursante que onte nos maravillou aquí co seu baile, la é Vanessa, benvida. Coller aquí o micro. Bueno, qué guapa ves hoxe tamén, Vanessa. Benvida, que nos ves facer hoxe? Hoy voy a hacer un mix peruano, ya que, bueno, no lo sé si lo saben, pero Perú tiene 3 regiones, entonces cada una de sus regiones tiene distintas músicas. Y claro, esta vez haré un mix como para que conozcan un poco más de cada una de esas regiones. Que ben, pois nada, desexando verte outra vez. Un aplauso grande para Vanessa. Bravísima, Vanessa. Buah, esta muller é como ver a Marlene antes, non lle queda o músculo do corpo pili por mover. Increíble con esta faldita que se mueve por todos lados. Pero yo hubiera puesto una tanguita roja debajo en vez de un short negro, ¿no? Algo máis atrevido, Cheri Marlene. ¿Cómo te viches no escenario? Bueno, mejor que ayer. Ayer estaba muy nerviosa. ¿Sí? Hoy un poco más tranquila. Así que bueno, a dar siempre todo. Nada os nervios, nin onte nin hoxe, fixéchelo de maravilla. No. E gracias unha vez máis por achegarnos a túa cultura, de verdade, gracias. Sí, gracias a ustedes A mí por me la encantan oportunidad. tus bailes, muy bonito, una mezcla de todo, ¿eh? Sí. Es interesante. Pues sí, es que la cultura peruana es Pero una mezcla de todo. parecense moito entre sí os tres, non? Ni tanto, uno es una danza como una saya, el otro como un guayno, el otro una cumbia, Eso totalmente te iba a decir, distinto. hay una que es paso de cumbia. Exacto. Y la última fue una música selvática. Selvática. Exacto. Moito ritmo, moito Moi ben. sabor, e moito que aprendemos hoxe dos bailes do Perú. Vanessa, sorte na final, mai. Aí vaise Vanessa ao backstage. Eu me así a chegar aquí ao xurado un pouco para cotillar porque víamos falar aquí todo o rato. Non sei que estabades aí comentando durante a actuación, que lle estabades contando a Marlene, Rubén. Un poquinho de todo, estamos a ver a actuación da concursante, e logo yo estaba dicindo que estaba flipando con ela porque estaba a ver nos ensayos, es que me fascinou Marlene. ¿Ha visto los ensayos? No sabía que estaban mirando los ensayos. Eu estaba aí atentiño, de unha persoa como ti, hai que velo todo. Todo. É que claro, aquí detrás de que o decimos moito no noso concurso, que detrás de esos bailes maravillosos que vos vemos facer, é que hai moito traballo, Hombre, o que facedes os me han levantado a las artistas. 10 de la mañana, un domingo, para ensayar y luego preparar. No veas tú el día que me tiene el domingo, ¿eh? Pues no se A te ver si notaba no me nada, puede hacer un madrugón. masaje por la noche. Falaremos con él, Marlene.
Bueno, xa está aquí a nosa seguinte concursante, Adriana. Benvida, como estás? Bueno, ca guitarra, que nos ves facer hoxe? Vou cantar La lluvia de María Villalón. Que bonita, De María Villalón. Ah, que chula, Moi sí. chulo. Moi chula. Bueno, ves máis tranquila onte como te viches? Sí, veño máis tranquila. Ai, que ben. Pois nada, a disfrutar da actuación e moita sorte na final. Un aplauso. Llueve y las aceras están mojadas, todas las huellas están borradas, la lluvia guarda nuestro secreto. Llueve y en mi ventana te echo de menos, los días pasan y son ajenos, el frío me abraza y me parte en dos, la lluvia cae sobre los tejados donde fuimos más que amigos. Recuerdo que dormimos al abrigo del amanecer. Los bares han cerrado, ya no hay copas. La lluvia hoy mojará mi ropa. Si no estás aquí, si tú no estás, me duelen más los años. Las heridas me hacen daño. Si no vuelvo a oír en los tejados donde fuimos más que amigos. Recuerdo que dormimos al abrigo del amanecer. Los bares han cerrado, ya no hay copas. La lluvia hoy mojará mi ropa. Si no estás aquí, si tú no estás, me duelen más los años. Las heridas me hacen daño. Si no vuelvo a oír tu voz. Que bonito. Adriana, que chulo. Pili, que che pareceu? Adriana, encantoume. Gracias. Moito, moito, moito. Vexo che compós algo. Un pouquiño. Sí? Gustaríame escoitar algún día un tema teu composto por ti tocando a guitarra. Debe ser, véxote totalmente como unha cantautora, pero de renombre, ademais. Encantoume a túa dulzura, a túa afinación. Encantáchesme. Parabéns. Sí, Adriana, Enhoraboa. a mí tamén repetir un pouco de Pili. Encantaríame verte neste plató cantando un tema teu, de verdad que sí, sería un placer. Rapidamente, Rocío, dicir que eu non coñecía o tema, pero a partir de agora non quero escoitar ao cantante original, solamente quero escoitalo por ti. Encantoume. Sí, yo también. Qué bonito. De hecho que creo que debería también cantar en francés porque tiene la voz que se acopla a la guitarra. Sí. El francés Sí, sí. con tu tono de voz sería divino. Que Lo muy siento. dulce, muy dulce. Inténtalo. Claro que sí. Te doy la letra yo. Un artistaza, enhoraboa Adriana por este número. Corra aí o backstage, moita sorte na final. Temos preparada a Daniela no noso escenario Pase de Ouro onte. Como estás? Bueno, esta muller ten uns ollos que impresionante mirala, Gracias. Bueno, estás contenta despois de, bueno, pues da túa actuación onte, que enamoraches a toda Galicia, o noso xurado? Sí. Sí? Muy contenta. Bueno, pois, hoxe ti estás máis tranquila porque xa sabes que vas a pasar a nosa final, pero que queríamos volver a escoitarte sí ou sí, así que imos a dar un aplauso fortísimo a Daniela. Tú llegaste a mi vida para enseñarme. Tú supiste encenderme y luego apagarme. Tú te hiciste indispensable para mí. Y con los ojos cerrados te seguí. Si yo busqué dolor, lo conseguí. No eres la persona que pensé, que creí, que pensé.
sin ti. Impresionante, Daniela, levántate por favor, que te besamos ben, es que esta mujer, Marlene, es que estamos en palabras. Pase de oro antes. Yo, de Eres verdad, maravillosa. Me dejó boca abierta. Primero me recuerda a Vanessa Paradis, la musa de Coco Chanel, que cantó Yo le taxi, c'est ça, así susurrando, así, una voz de francesita. Y estos ojos, que mi hijo no te vea, que se va a enamorar de ti. Porque le encantan los ojos azul como ella. Foi o Pero primeiro que que me dixo miña nai ao chegar a casa. A rapaza dos ollos bonitos foi a que máis me gustou. As cousas como son. A piel de galiña durante toda a túa actuación, de verdade, noraboa, porque que tes... Sempre digo que un artista ten que ter ángel, e é que ti eres fantástica. Sí. Unha maravilla, o mellor é que sae pase de ouro, imos a disfrutar así o sí na nosa final de Xuntos. Agora sí, 4 concursantes, un só veredicto, xa temos un pase de ouro, pero outra destas persoas, destos concursantes, se subirá ao carro da final. Tania. Bueno, chicos, noraboa a todos, gracias por achegarnos o voso talento aquí. Patri, traicionaron un pouquiño os nervios, pero non pasa nada. Nando, gracias por traernos a túa simpatía, a túa alegría. Vanessa, gracias por achegarnos a túa cultura aquí a este plató. E Adriana, moitísimas gracias por achegarnos o teu talento, de verdade. Calquera dos 4 sodes merecedores de pasar, pero somente pode pasar un. Na línea de Tania un poquinho, Patri, non pasa nada, todos nos equivocamos, o sea que ti a seguir para adiante, vale? Nando, eu estuve investigando, pedazo produtor que temos aquí. Vanessa, gracias por traer o folclore a nosa terra e xuntar aí folclores. Adriana, artistaza. Pili, que decimos máis? Sodes os 4 maravillosos, cada un no seu, claro está, pero ten que pasar un para a final e hoxe decidimos que ten que pasar Adriana. Adriana! Adriana, gañadora da nosa final de hoxe. Queda menos para a final. Volvemos a próxima fin de semana, porque a vida mellor xuntos. Gente me señala, me apunta con el dedo, susurra mis espaldas, a mí me importa un bledo. ¿Qué más me da si soy distinta a ellos? No soy de nadie, no tengo dueño. Me consta que me odian, Me consta que me odian, mi vida los agobia, mi vida los agobia. A ver, Rosales, ¿Qué más me da si soy distinta a ellos? no soy de nadie, no Tengo dueño.